Ola, a semana pasada comezamos cos animais invertebrados. Hoxe falaremos do primeiro grupo deles, os artrópodos, e concretamente das súas características comúns. Empezamos! Artrópodos, moluscos, vermes, medusas, anémonas e corais, equinodermos e poríferos son todos animais invertebrados. E na clase de hoxe imos falar concretamente dos animais invertebrados do grupo dos artrópodos. Hai moitos artrópodos? Pois os artrópodos representan o 80% de todos os animais que habitan no planeta Terra. Como é o corpo destes artrópodos? Teñen unhas patas e un corpo articulados, xa que está dividido en varias partes unidas entre sí que permiten os movementos. Vemos aquí o corpo dun artrópodo, coas súas articulacións. Unha característica do seu corpo é que posúen antenas que, na meirande parte dos casos, están cheas de sensores a través dos cales perciben o seu entorno. Como teñen a súa pel? É dura, porque é o seu escudo de defensa en contra dos seus depredadores naturais. Para poder medrar, os artrópodos teñen que ir cambiando de pel para que esta poida adaptarse ao tamaño do seu novo corpo. A este proceso chámaselle muda. Olla na imaxe a muda. Estes artrópodos onde viven? Pois poden vivir en auga salgada ou doce, en terra firme e algúns ata poden voar. Que tipos de artrópodos existen? Divídense en 4 tipos: insectos, arácnidos, crustáceos e miriápodos. Na seguinte clase explicaremos as peculiaridades de cada un deste tipo de artrópodos. Ata aquí a clase de hoxe, na que tratamos das generalidades dos animais invertebrados do grupo dos artrópodos. E agora tócache. Investiga. Saberías dicirme que quere dicir que algúns artrópodos son seres sociais?
Algúns artrópodos dice que son seres sociais porque viven en sociedades moi organizadas que garanten a súa supervivencia. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!